E hoxe en Clave Social temos que lembrarlles un día máis que esta fin de semana en Culleredo, no Paseo Marítimo, no Burgo, terá lugar o acto central da celebración do Día Mundial contra a ELA, esclerose lateral amiotrófica. A Asociación Galega, a Gaela, co respaldo do Concello, organiza este acto no que entendo que o principal será atraer a sociedade, atraer adeptos, digamos, na causa contra a ELA, atraer recursos e sensibilidade, que a sociedade coñeza a problemática das persoas que padecen esta doenza e tamén dos seus familiares. Nerea Amado, como saben vostedes, xa estivo máis veces aquí en Radio Culleredo, é a coordinadora da asociación e hoxe nos vai a animar, se aínda non o tiñamos claro, a acudir este domingo ao Paseo Marítimo do Burgo. Que tal, Nerea? Moi bons días. Moi bo día, Fran, que tal? Moitísimas gracias por convidarnos unha vez máis. É o noso traballo e ademais é unha deber que consideramos porque hai que facer piña esta fin de semana. Como van os preparativos? Todo preparado para atraer a moita xente ao Paseo Marítimo, non? Sí, por suposto, temos xa todo listo para este domingo, estamos con últimos detalles para que non falte de nada. Estamos coa previsión do tempo, mirando que todo estea ben e correcto para que, sexa unha xornada na que poidamos disfrutar todos da compañía da xente que nos vai acompañar ese día e, por suposto, eso, que saia todo ben, pero sí, todo listo para o domingo. Nerea, contanos un poquinho para a xente que non nos escoitou nas últimas semanas ou que non ten claro pois a problemática da ELA, da esclerose lateral amiotrófica. Por que un día mundial? Pois o Día Mundial celebrase, como ben o di o nome, a nivel mundial en todo o mundo, en diferentes partes, sobre todo aquí en España, pois que é o que máis coñecemos nós, non? Dende Conela organizanse, dende as asociacións que formamos parte de Conela, organizanse actividades en toda España, pois en Galicia non íamos a quedarnos atrás, levase celebrando o Día Mundial dende que eu recordo 2009, que foi cando comezou a poñerse en marcha a Gaela. Durante todos estes anos se fixeron diferentes actividades, pois eso, para darlle visibilidade á realidade das persoas que conviven coa ELA, reivindicar máis recursos e apoio para todas as familias afectadas, non, que conviven cada día con esta enfermidade, e fomentar un poquinho o que che comentaba da implicación social alrededor desta enfermedade que ao final continúa necesitando unha maior atención institucional, social, apoio por todos os medios que poida chegar o apoio, non? Evidentemente, é unha cosa que te quería preguntar. Lóxicamente, canto máis a xente estea sensibilizada, a xente que non ten contacto coa enfermidade, cando non temos un problema, parece que como se nos esquece como se non existira. E aí está o que da cuestión. É dicir, canto máis preocupación haxa na sociedade, máis se tirará de institucións, máis se presionará para que haxa máis cartos para investigación ou para que haxa máis apoio, máis medios, non? En eso consiste. Sí, sí. Por suposto, é totalmente de acordo contigo, xa máis é a finalidade que nos temos, non, a chegar a todos os puntos de Galicia a información sobre o que é a ELA, sobre o que se fai dende a Gaela, os servicios que podemos ofrecerlles, a como podemos axudarlle, os trámites sociais que existen, que lles poden beneficiar na situación na que estén, por se en algún momento da súa vida, por desgracia, o chegan a necesitar, porque se atopan con esta enfermidade no camiño, pois que sepan que estamos aí e que lles podemos axudar e como podemos facer. Porque ao final, pois o que distí, se non tes alguén de cerca que lle pasou a enfermidade ou se non o vives de cerca, ao final é o que distí, non pensas que non o vas a necesitar e tampouco prestas moita atención. Pero eso, nos intentamos que a todo mundo lles chegue esta información, que sepan que estamos e que para o que necesiten nos van a ter aí. E precisamente a dureza e a crueldade e a complexidade da ELA o mellor fai que moita xente, se non se ten que enfrontar a enfermedade, digamos como que pase un pouco, como que non quera saber nada, ese tabú, non, que me parece que aínda ten esta doenza. Sí, a verdade é que sí, sigue o tendo, é normal, porque ao final é unha enfermidade moi dura, e que, pois, se non a coñeces en primeira persoa, pois, a mellor sabes de alguén, pois, bueno, Stephen Hawking, persoas que o viviron e que se viron, pois, na televisión, ao final, que non o sabe de primeira man, e o sabe, pois, de velo en algunha outra situación, pois sabe que é unha enfermidade dura e ao final, pois, é o que decíamos antes,
se non o teño que vivir eu, prefiro non sabelo, porque xa bastante temos tamén con outras cousas, entón é un pouquiño o que che comentaba outro día cando falábamos das mesas informativas, que sí que é verdade que a xente non se quere achegar por a dureza da enfermidade. Non sei o que che comentaba, que o único que intentamos é que coñezan que existen recursos, que lles podemos axudar, simplemente eso, que sepan que se algún día o necesitan, aí vamos a estar. Por certo, ahora que falas das mesas informativas, aparte que evidentemente no Burgo este domingo vai haber información da Bondo, pero levades xa pois uns días, unhas cantas xornadas con mesas. A semana pasada, lembro, tiñades na Praza Europa do Burgo, non sei se hoxe tendes tamén así pola comarca pretiño de Culleredo, xa non digo que sexa en Culleredo, pero ao mellor xente que poda estar pola Coruña ou por cerca, ao mellor ten algunha mesa informativa por aí. Sí, mira, hoxe xusto as miñas compañeiras están no edificio administrativo de Monelos, aí en Coruña, van a estar dende agora ás 10, xa teñen todo montado, que xa me enviaron fotiños, teñen todo montado agora ás 10 e ata as 2 van a estar ali, pois para que a xente que se achegue o necesite, pois que lle comentaremos un pouquiño a situación, o que é a ela, pois, por suposto, os servicios que podemos ofrecerlles. E que tal a xente estes días? Con timidez ou se van achegando? Pois a verdade é que estamos moi contentos co resultado das mesas, porque, bueno, sí que é verdade que moita xente non quere sabelo, pero moita outra, si por exemplo o venres en Culleredo, que estivamos na Praza Europa, como ben dicías, non houve moita afluencia de xente, porque ao final un viernes, ademais pola mañán, facía moitísimo calor, estábamos ali na Praza Europa, que ao final tampouco hai moita sombra, entón a pouca xente que pasou, achegouse, colaborou, preguntou, temos tamén unha actividade unha ruleta con preguntas, houve moita xente que quixo participar, o sea, estamos moi contentos co recibimento desta actividade, seguimos supoñendo en marcha, o que che comentaba antes, hoxe estamos en Coruña, mañán estamos no Hospital Álvaro Cunqueiro de Vigo, o sábado imos estar en Taboada, un evento que organiza unha das nosas socias afectadas, que é moi activista en redes, que é Tatiana Badiola, imos estar eso na Praza do Concello, ela organiza o evento, pois nós vamos estar ali. Comentar que o evento todo que se onde vai nos a donar a Gaela, que ao final pois tamén é unha gran axuda, non? E logo pois o Día Mundial, que é o domingo, imos estar na Esplanada de Burgo, que imos a ter toda a actividade central, pero tamén imos a ter unha mesa informativa para que quen o precise, pois que leve a información toda, non? Estamos a falar con Nerea Amado como coordinadora da GAELA, Asociación Galega contra a Esclerose Lateral Amiotrófica, co respaldo do Concello de Culleredo. Celebra este domingo na esplanada de O Burgo xunto a Ría, no campo da Festa do Burgo, pois este acto central en Galicia do Día Mundial contra a ELA. Que nos vamos a topar, Nerea? Contanos un pouco eses alicientes. Se buscou unha xornada moi festiva precisamente para que a xente pois perda ese medo a través dunha xornada de confraternidade, pero vai haber de todo, música, gastronomía, contanos. Sí, así é. Pois mira, baixo o nombre de Xantar Popular Solidario pola ELA, e a programación vai arrancar máis ou menos ás 12. Imos a ter o acto inaugural ás 12 menos cuarto, e ás 12 comenzaremos con música, numerosas actividades, pois pensada para todos os públicos. Haberá pulpeira, churrasco, actuacións musicais, vai haber sorteos solidarios, animación infantil tamén, imos a ter un poquinho de xogos para os nenos. E, bueno, son actividades e espacios de encontro para compartir pois, un pouquiño unha xornada de convivencias e sensibilización. Haberá que convidar a xente a que participe, non? Que lles decimos? Que lles vamos a decir? O que lles dirías ti? Pois que queremos animar a toda a ciudadanía a participar nesta xornada, pois a chegarse tanto as nosas mesas informativas como o noso posto que temos de merchandising, o que, bueno, que se comentaba outro día, temos camisetas, temos bolígrafos, temos libretas, temos chaveiros, e agora, pois, que se comentaba antes, estamos un poquinho pendentes do tempo que vai a facer ese día, e, bueno, vamos a ter gorros, vamos a ter, bueno, a parte de carpa, que ese día temos carpa gracias ao Concello e á agrupación Ancoradoira que teñen o evento día antes, vamos a ter carpa, eso que che digo, vamos a ter gorros, vamos a ter abanicos, o que necesiten. Bueno, desde aquí tamén quería, se me permites, agradecerlle un pouquinho os establecementos tamén, asociacións, grupos colaboradores, porque ao final isto non sería posible xa sen a súa colaboración.
Pois evidentemente a axuda é o que se busca ao final, a axuda de todas e todos en este evento que terá lugar esta fin de semana, o acto central en Galicia do Día Mundial contra a ELA que organiza a Gaela. Por certo, non sei se igual que moitas veces fuximos un pouco, non, pola crudeza da enfermedade de falar dela, evidentemente non sei se tamén é necesario que se saiba pois todo o traballo que facedes, porque non só organizades festas, nin montades só mesas informativas, tendes un traballo cun abano de servizos moi amplo para os usuarios, non? Sí, por suposto, evidentemente non nos dedicamos a organizar eventos, para iso hai empresas que o fan moi ben, por suposto. O que queremos facer con isto, con eventos, queremos que eso é axudarlle a darlle visibilidade á realidade de todas as persoas, por iso os organizamos. Pero a nosa función principal é acompañalos, darlle asesoramento, apoio nos momentos no que necesiten, darlle información, é o que che comentaba, asesoramento en todos os trámites sociais que hai, porque ao final a burocracia é o que ten, ao final tampouco é moi doado facelo, nos estamos para asesoralos como se fai, incluso os tramitamos nós se fose necesario. Temos atención especializada nos domicilios, tanto atención psicolóxica como servicio de fisioterapia. Temos a nosa principal función é intentar mellorar a súa calidade de vida, tanto da persoa afectada como da propia familia, incluso das persoas cuidadoras. Temos tamén un apartado de formación. O ano pasado tivemos unha formación a nivel Galicia que a fixemos en Santiago, pero estivo tamén online, para formar as persoas, as familias e as persoas cuidadoras para que, mellorar un pouquiño a atención e que non lles pase factura a atención que teñen que dar de 24 horas ás persoas con ela. Entón, iso é un pouquiño todo o que facemos dende a Gaela. Evidentemente non facemos só eventos, pero tamén é unha parte importante polo tema da visibilidade. Ao final, se estamos na oficina metidos, damos ya información a quen chega a nós, pero nós queremos tamén chegar ás persoas que non saben onde estamos. Por certo, como se contacta con a Gaela? Mira, pois nós temos unha página web que é agaela.es. En a web tendes todos os puntos de información e as oficinas todas que temos. Estamos en Santiago, no edificio Cegadi, que é en Salgueiriños, estamos en Coruña, en Espazo Amizar, e logo temos por toda Galicia pois puntos de atención. Nos desplazámonos, se temos algún socio afectado en Lugo, desplazámonos a Lugo se é necesario, atendémolo nun espacio que temos, en Cangas, no Morrazo igual. Temos un montón de puntos de información en todo Galicia. A través da página web, pois tamén poden atopar os nosos números de contacto, e, nas redes sociais, que hoxe en día están moi de moda, e nos tamén nos sumamos a iso. Temos Instagram, temos Facebook, temos Twitter, e aí estamos, LinkedIn tamén temos. Entón, por calquera dos medios nos vai a chegar a súa consulta ou que necesiten, e derivaremos coa persoa indicada para que poida axudarlle no que precise. Nerea Amado, coordinadora da Gaela, moita sorte, moito éxito para esta fin de semana, pois a causa o merece, e estaremos moi pendentes de como se desenvolve este acto central en Galicia do Día Mundial contra a ELA, no Paseo Marítimo a partir das 12, o domingo aquí en Culleredo, no Burgo. Gracias, Nerea, un saúdo. Moitas gracias a vos, Sam, bo día.